A perspectiva da demanda agregada amósanos o destino dos bens e servizos finais. Queremos agora saber que aspectos da demanda diferencian o grupo de países desenvolvidos. Convén que expliquemos a súa desagregación previamente nas principais componentes. Os bens poden ser adquiridos para consumo privado. Aquí entran basicamente os bens e servizos adquiridos polas familias, como gasto en alimentos, roupa, electrodomésticos, transporte, ocio, viaxes, sempre que sexan para o consumo das familias. A segunda componente da demanda é o consumo público. Entran os bens e servizos finais adquiridos polo sector público, todo o gasto corrente que realiza o Estado para manter a educación, infraestructura, sanidade, pensións, etc. A terceira componente é a formación bruta de capital, tecnicismo empregado para designar o investimento na actividade productiva. Inclúense as máquinas, infraestructuras, elementos de transporte, ordenadores, instalacións, todos aqueles elementos que permiten producir novos bens e servizos durante varios períodos. Esta vai ser a variable clave para o crecemento económico. Debemos ter presente que un mesmo ben pode ter destinos diferentes. Se un empresario merca un ordenador para a súa actividade productiva, forma parte da formación bruta de capital. Se o mesmo empresario merca o ordenador para a súa casa e o dedica a actividades non empresariais, entón forma parte do consumo privado. Se o Estado quen adquire os ordenadores para entregarlos aos estudantes, entón o ordenador forma parte do consumo público. Por lo tanto, o ben non determina a súa clasificación na demanda, depende do destino. A cuarta componente son as exportacións. Gran parte dos bens e servicios que produce un país no seu territorio son demandados polos seus residentes, pero outra parte son adquiridos por estranxeiros, por residentes de outros países. Por exemplo, gran parte dos coches producidos por Citroën son vendidos no exterior. Se queremos calcular o PIB pola vía da demanda, debemos ter en conta estes coches, ademais dos vendidos no territorio. Vale. Por último, temos as importacións, os bens e servicios adquiridos que foron producidos por outros países. Se mercamos un ordenador producido en China, este ordenador non forma parte do Produto Interior Bruto da economía española. Debemos restalo. En resume, para calcular o PIB pola vía da demanda, sumamos consumo privado, sumamos consumo público, sumamos formación bruta de capital, sumamos exportacións e restamos importacións. Comprendida como se desagrega a demanda, pasemos aos datos. Que peso ten cada un dos componentes no conxunto do PIB, especialmente nos países de ingreso alto? No gráfico extraído da BP3 temos representado para os 4 grupos de países a porcentaxe que representa cada componente. Comenzamos polo consumo privado. Vemos que é a componente con maior peso relativo para os 4 grupos en comparación co resto de componentes da demanda. É lógico que se é así, a actividade económica está enfocada ao consumo, a proporcionar bens e servicios que satisfagan as necesidades das familias. No caso dos países desenvolvidos, o valor medio é do 62%. De entrada, non podemos establecer que a maior PIB per cápita maior o consumo privado ni menor. Os países de ingreso medio alto presentan un valor inferior e os países de baixo ingreso amosan un valor superior. Este valor superior nos países de ingreso baixo non implica que o consumo privado nos países de menor ingreso sexa máis elevado en termos absolutos. Se tomades como referencia o gráfico das variables per cápita disponible na BP3, veredes que os valores dos países desenvolvidos son netamente superiores, tanto ao consumo privado como no resto de componentes. Das outras variables, imos destacar os seguintes aspectos. A maior PIB per cápita, maior consumo público. É interesante resaltar este dato, pois tende a ser un debate moi actual. Cal debe ser o grado de intervención do Estado na economía? Independentemente da opinión de cada quen, temos unha evidencia. Semella que o ingreso alto vai acompañado con maior gasto público. No obstante, debemos actuar con prudencia. Debemos comprobar aínda se estas hipótesis para os grupos de países son representativas dos países individualmente.
Estas cuestións quedan para as prácticas. Para as importacións, case que tamén podemos establecer con prudencia unha correlación entre PIB per cápita e importacións. Tomade nota por ahora do alto valor das importacións nos países de ingreso baixo. Superan en 14 puntos as súas exportacións. Volveremos a este aspecto no tema 3. En resume, que caracteriza os países desenvolvidos? Son economías orientadas ao consumo, a renda prodúcese para satisfacer as necesidades das persoas, os residentes. En termos per cápita, mantéñense as diferencias entre países desenvolvidos e o resto de países para todas as componentes. Vemos que a maior PIB per cápita é maior o peso relativo do consumo público e menor o peso relativo das importacións. Detrás das cifras elevadas do consumo privado está o modelo fordista, que explicamos no vídeo anterior. A partir da Segunda Guerra Mundial, as familias puideron acceder a maior cantidade de bens e servicios porque eran máis baratos e porque desfrutaron de aumentos salariais. As mellores condicións laborais contribuíron a que puideran pedir préstamos para adquirir bens duradeiros como a vivenda e o coche. A calidade de vida das familias tamén mellorou grazas ao consumo público realizado polo Estado. O maior peso do gasto do sector público, alrededor do 20% do PIB, nos países desenvolvidos, permite que certos servicios básicos como a saúde, a educación, as pensións, etc., sexan suministrados polo Estado a prezos gratuitos ou moi subvencionados. Configurouse deste xeito un estado de benestar que garante uns niveis mínimos de vida a maioría da poboación. Sumando ambas partidas, temos o consumo final da economía, e entre ambas explican que na actualidade falemos de moitos dos países de ingreso alto como países desenvolvidos, económica e socialmente. Na actualidade, algúns destes elementos están en proceso de reforma. Sobre isto volveremos no módulo dedicado á economía española. Destacamos outro papel relevante do Estado na economía. Como dixemos ao explicarmos o sistema económico capitalista, este caracterízase por crecer con ciclos. As fases de expansión son seguidas por fases de crise. Con ese 20% de gasto sobre o PIB, o Estado converteuse nun asente moi influinte polo lado da demanda. En consecuencia, pode modificar a dinámica de crecemento económico do capitalismo, especialmente en épocas de crise. Cada vez que hai unha crise económica, as empresas empezan a reducir o seu nivel de investimento, a formación bruta de capital, reducen gastos e despiden traballadores. As familias contan con menos ingresos e reducen o seu consumo privado. Se a crise se estende a nivel internacional, tamén caen as exportacións. Hai menor demanda e menor oferta, cae a produción, cae o PIB. Entramos así no círculo do ingreso, demanda, oferta, pero en sentido negativo. Menor demanda provoca menor oferta e menor ingreso. Que pode facer o Estado, neste caso, para frear a crise? Gastar máis, aumentar o consumo público, ser un gran consumidor, adquirir máis bens e servicios, subvencionar as empresas para evitar os peches e despidos, conceder subsidios de desemprego aos traballadores, incluso converterse o propio Estado en empresario, cando falla a iniciativa privada ou cando o mercado presenta problemas. En resume, o Estado gasta máis en épocas de crise para evitar a caída da demanda e estimular así a oferta e manter o nivel de ingreso das familias. Pola contra, en fases de expansión, o Estado deberá reducir o seu consumo público. Decimos, polo tanto, que o Estado se comporta anticíclicamente. Gasta máis cando as familias e empresas gastan pouco e gasta menos cando os asentes privados gastan máis. Nas aulas presenciais veremos baixo que condicións estas políticas do Estado poden conseguir os seus objetivos. Vexamos agora a componente da formación bruta de capital. A
formación bruta de capital é a plasmación práctica do concepto teórico de acumulación do excedente. Recolle aquela parte da produción final que volve ao proceso productivo para incrementar o PIB en períodos futuros. Por lo tanto, é un indicador de capacidade futura de crecemento dun país. Se collemos os gráficos da formación bruta de capital en dólares per cápita, entenderemos por que os países de ingreso alto teñen un maior PIB per cápita. En media, investiron no ano 2010 case $7.000 por persoa, moi por riba do resto dos países, que quedaron por debaixo dos $2.000. No obstante, tamén é importante que porcentaxe do PIB se está investindo. Aí vemos que os países non desenvolvidos fixeron un maior esforzo. Lembrade agora un cadro anterior onde amosábamos o crecemento no período 2000-2010. Nese cadro podes observar que o crecemento dos tres grupos de países de menor ingreso foi superior ao dos países de ingreso alto, como consecuencia dese maior esforzo inversor en termos relativos. Debemos sinalar que a formación bruta de capital é das magnitudes que presentan maiores fluctuacións duns anos a outros. Os valores habituais son entre o 15 e 25% do PIB. Un 30% son unha tasa de investimento moi alta que proporciona crecementos elevados do ingreso per cápita. Agora ben, a clave do crecemento económico está en que tipo de investimentos se están a realizar. Comentamos anteriormente que dos indicadores son relevantes, o número de investigadores e o gasto en I+D. No gráfico podemos ver que en ambos é superior o esforzo dos países desenvolvidos con respecto ao resto de países de menores ingresos. Dedicaremos máis atención a estas variables en próximas sesións. A formación bruta de capital co consumo final privado e o consumo final público constitúen a demanda interna dun país. Agora imos ver as outras dúas componentes, exportacións e importacións, que constitúen a demanda externa. Esta demanda é un saldo neto, a diferencia entre exportacións e importacións, e o resultado dos intercambios de bens e servizos entre cada país e o resto do mundo, o seu comercio exterior. Cando se analiza a demanda externa, emprégase fundamentalmente tres ratios. O primeiro é o coeficiente de apertura. Relativízase a suma de exportacións e importacións sobre o PIB. Multiplícase por 100. Se este indicador adoptase o valor cero, significaría que un país nin exporta nada. Está pechado o comercio internacional. Se dito país empezase a intercambiar produtos co resto do mundo, aumentarían as súas exportacións e importacións e o indicador adoptaría un valor positivo, indicando que o país está abrindo o comercio internacional. De aí que falemos de coeficiente de apertura comercial. Un segundo indicador é o saldo comercial, que resulta de calcular a diferencia entre exportacións e importacións de cada país. Non vou comentar nada nestes momentos deste indicador, prefiro centrarme no seguinte, a cota exportadora. Se dividimos as exportacións dun país entre o total de exportacións do mundo ou de outra área xeográfica, temos a porcentaxe de exportacións dese país no mundo. Este ratio revélase como un indicador de competitividade do país. Poñemos un exemplo. Supoñamos que o país A ten unha cota exportadora do 10% e o país B unha cota exportadora do 1%. A exporta máis que a B. A consigue vender mellor nos mercados internacionais os seus produtos. Se vende máis é porque os seus produtos son máis competitivos. Na práctica BP3 tes a oportunidade de practicar cos cálculos e acaderes unha serie de gráficos. Neste tema 2 imos empregar parte dos resultados desa ABP3 no que atinxe o comercio internacional. O gráfico do coeficiente de apertura para os grupos de países amosa que o comercio exterior ten un alto peso sobre o PIB, máis dun 55%. En conxunto, os grupos de países participan altamente no comercio internacional. Son economías moi abertas. Podemos establecer como primeira hipótese que a apertura exterior é unha condición necesaria para o crecemento económico, pero non é suficiente.
Incluso semella que canto máis se participa no comercio internacional, menor é o PIB per cápita. O segundo gráfico que queremos destacar agora é a cota exportadora de cada grupo de países sobre o total de exportacións mundiais. Aquí vemos claramente que maior cota exportadora se asocia con maior ingreso per cápita. Máis das 2/3 partes das exportacións son realizadas por países de ingreso alto. Concretamente o 67,74%. Por conseguinte, parece que a cota exportadora é máis relevante a hora de explicar o PIB per cápita. Matizaremos máis adiante que dentro das exportacións hai que atender a súa composición. Dixemos que os países desenvolvidos estaban abandonando a produción de produtos tradicionais e especializándose en manufacturas de maior valor engadido. Isto ten o seu reflexo na composición das exportacións. Como podemos apreciar no gráfico, só para os países de ingreso alto, máis do 70% das súas exportacións son manufacturas e alrededor dun 12% das mercadorías exportadas son produtos de alta tecnoloxía. Resumindo, é importante canto se exporta e tamén que se exporta. Volveremos a estas cuestións nas aulas presenciais. Van ser ademais cuestións recurrentes do curso. Reaparecerán cando analicemos a economía española. Deixamos entón a perspectiva da demanda e imos coa terceira perspectiva, do ingreso. A cuestión máis relevante aquí é o seu reparto. Preguntámonos agora se a renda dun país se distribúe equitativamente entre os seus habitantes. O PIB per cápita, a simple división do total do PIB entre a poboación, non é unha media representativa de como se está repartindo todo o PIB entre os habitantes. Cando decimos que o PIB per cápita dun país é de $30.000, non podemos asegurar que a maioría dos habitantes teñan un ingreso anual equivalente a esa media ou aproximado. Sabemos con certeza que existe desigualdade económica. Precisamos de novos indicadores que midan esa desigualdade. Eses indicadores son o ratio de desigualdade e o índice de Gini. Comenzamos polo primeiro, que xa coñecemos. O ratio de desigualdade consiste en dividir o ingreso dos máis ricos entre o ingreso dos máis pobres. Na práctica BP3 temos datos deste indicador para o ano 2010. Entre os resultados está este gráfico, no que podedes ver que a ratio de desigualdade no grupo de ingresos altos é de 8,50. Isto quere decir que nestes países, en media, os máis ricos teñen un ingreso per cápita que multiplica por 8,5 a renda per cápita dos máis pobres. É inferior ao grupo de ingresos medio altos, con a cifra 21, pero moi próximo os países de ingresos baixos. Non podemos establecer que maior PIB per cápita implique menor desigualdade na renta. Só podemos afirmar que nos países de ingreso alto a desigualdade é baixa. O ratio de desigualdade só ten en conta o ingreso dos máis ricos e dos máis pobres. Non utiliza os valores do ingreso per cápita dos grupos intermedios entre estes dous extremos. Para iso temos como alternativa o índice de Gini. Este indicador emprega información de toda a poboación. Non vou explicar como se calcula, simplemente explicaré os seus posibles resultados e a súa interpretación. O índice mide a concentración da renda existente nun país. Os valores móvense nun intervalo que vai de 0 a 1 ou de 0 a 100 cando se multiplica por 100. Como a base de datos do Banco Mundial se decanta pola segunda alternativa, empregaremos a escala de 100. Se o índice mostra o valor 100, significa que o 100% da renda dun país está concentrada nun único individuo ou nun grupo. O resto non ten nada. Neste caso, a media do PIB per cápita non sería representativa. A desigualdade económica sería máxima. Se o índice mostra o valor 0, nese país todos os habitantes terían a mesma renda. No exemplo do país con $30.000 per cápita, todos terían ese ingreso. Non habería ningunha desigualdade económica. A media PIB per cápita sería totalmente representativa.
De cara á interpretación, debemos ter presente o seguinte. Estes valores extremos non se dan na realidade. Veredes na BP3 que os valores máis extremos están, por un lado, entre o 20 e o 30% para os países con menor desigualdade e 50-70 para os países con maior desigualdade. Polo tanto, canto maior sexa o índice de Gini, maior será a desigualdade. Vexamos entón os valores deste indicador para os grupos de países. Os países desenvolvidos teñen un nivel de concentración baixo da renda, en torno ao 30. A desigualdade é superior nos países de ingreso alto, sobre 47. E o resto de grupos están en valores intermedios, sobre 37. Vemos que se confirman as hipóteses anteriores. Menor desigualdade nos países desenvolvidos, pero non existe correlación entre o PIB per cápita e a desigualdade da renda. Que está ocorrendo aquí? Esta é unha cuestión que deixaremos para a aula presencial. Podemos anticipar que o reparto da renda será clave para identificar que países de ingreso alto son candidatos a países desenvolvidos e cales quedarán excluídos. Se topamos un país de ingreso alto e alta concentración da renda, moi probablemente será excluído do grupo de países desenvolvidos. Lóxicamente, non podemos aceptar como desenvolvido social e económicamente un país que non proporciona acceso aos bens e servizos máis básicos. Tras análise da actividade económica dos países de ingreso alto, podemos sintetizar os elementos estruturais que converten a moitos dos países de ingreso alto en países desenvolvidos, máis alá do ingreso per cápita elevado. En primeiro lugar, os países desenvolvidos mostran un forte mercado interno, moi artellado sectorialmente. Todos os sectores internos están moi interrelacionados entre sí, de tal modo que se un sector aumenta a súa oferta e o seu emprego, o resto de sectores empezan a recibir maiores demanda e tamén aumentan a súa oferta e o seu emprego, reforzando o círculo virtuoso do crecemento. Isto contribuiu que os asalariados conten con capacidade de demanda e tamén contribúe positivamente o equilibrio na especialización sectorial, tanto en termos de produción como de emprego. En segundo lugar, son países cunha ampla presencia nos mercados exteriores. Esa presencia pode ser ben porque o comercio exterior representa unha alta porcentaxe do PIB, pero sobre todo porque a súa cota exportadora é alta e comprende produtos de maior valor engadido. Son países que participan amplamente no proceso de globalización ou internacionalización económica. Isto é sobre todo evidente cando consideramos a perspectiva da empresa, que é o núcleo do terceiro elemento estrutural, a tendencia á concentración e centralización do capital. Medida que un país crece e se desenvolve, as súas empresas aumentan de tamaño, internacionalízanse e convértense en multinacionais. A maioría dos países desenvolvidos contan con empresas multinacionais dentro das 500 empresas máis grandes do mundo. A innovación tecnolóxica constante e o investimento en capital humano constitúen o cuarto elemento estrutural. Cada fase do capitalismo identifícase cunha revolución tecnolóxica. Para que a innovación teña lugar, cada vez máis fundamental a educación e a formación da forza de traballo, máis se cabe nas actuais tendencias de robotización. En último lugar, mencionamos a característica que mellor define estes países, o desenvolvemento socioeconómico e o estado de benestar. Falamos de sociedades que producen gran cantidad de bens e servicios a disposición da maioría dos cidadáns. Ainda que persiste a desigualdade económica, históricamente da Segunda Guerra Mundial, dita desigualdade é das máis baixas. A maioría da poboación destes países goza de bens e servicios que ata hai pouco históricamente eran inaccesibles. Isto contribuiu especialmente o Estado, que se converteu nun dos protagonistas centrais da actividade económica. Estes elementos estruturais contrastarán coas características dos países en vías de desenvolvemento que detallaremos no tema 3. Finalizamos así esta sesión que pecha as explicacións en vídeo do tema 2. Saúdos.